Ola, chámome Nerea e traballo no CIN estudando vexetación primixenia da ría de Vigo desde o último máximo glaciar. O meu estudo comeza hai 20.000 anos, cando o nivel relativo do mar estaba 120 metros por debaixo do nivel actual e podíamos ir camiñando ata as Illas Cíes. E remata na última parte do Holoceno, cando o nivel do mar foi ascendendo ata a súa posición actual. Para isto, realizamos campañas en barco para recuperar do fondo da ría longos testigos de sedimento. E deste sedimento tomaremos mostras centímetro a centímetro que procesaremos para obter macrofósiles e microfósiles vexetais como pole ou esporas. E con moita paciencia intentaremos identificar todo isto ao microscopio. Esta información xuntámola a outros datos como a idade obtida a partir de datacións por radiocarbono ou rasgos subterráneos do terreo que revela a sísmica. Así, intentamos ubicar espacial e temporalmente distintas especies vexetais que estarían formando parte dos paleoambientes. E quizáis, coñecendo o noso pasado, poderemos predecir como afectará o cambio climático aos ecosistemas e á biodiversidade da nosa ría, e a partir de aí, sobre todo o que dela poida depender.